Ben, pois para além do interese que ten debater sempre sobre o que o significado que teñen os tratados de libre comercio ou as súas repercusións nos povos, nas nacións en estado de maneira especial, este espazo está sendo un convivio magnífico entre persoas de distintas nacionalidades que se poñen ao día, non, do que está a acontecer en cada un dos seus territorios, que aproveitan xustamente para ver pois todas esas loitas en común, todos esses espazos en que poden tamén tecer redes e sinerxias para pelexar pola multiculturalidade, para pelexar por conseguir que haxa unha normalidade das súas situacións e das súas vidas, para buscar un mundo pois moito máis xusto, moito máis diverso. Nese sentido, debería ser un feito de total normalidade que se fixesen pois declaracións en varios idiomas e onde estivesen pois eses idiomas minorizados, esas linguas que normalmente están ocultas, onde estivesen pois en primeiro lugar, en primeiro plano. Así que felicitámonos de que haxa un encontro como este, que serían absolutamente vitais que houvese un maior apoio e unha maior frecuencia na súa realización.